No pleno do Concello da Coruña, que se vai celebrar o 14 de xaneiro, o BNG vai preguntar ao goberno municipal que accións vai emprender para parar o espolio da Casa Cornide tras a denuncia feita polo BNG o pasado mes de decembro, despois de que os Franco instalasen unha furgoneta no garaxe da Casa Cornide para cargar bens procedentes desta casa. Eu quero lembrar que o Concello da Coruña, a iniciativa do BNG, instou o goberno municipal a iniciar os trámites para interpoñer unha demanda contra os Franco para que a Casa Cornide sexa devolta ao seu lexítimo titular, é dicir, o propio Concello da Coruña. Tamén o Concello da Coruña, a instancias do BNG, elevou a Xunta de Galiza a petición de que a Casa Cornide sexa declarada ben de interese cultural, e estas son as dúas ferramentas que ten o Concello para evitar que os Franco sigan expoliando os bens da Casa Cornide. Polo tanto, é indispensable que se interpoña xa a demanda e se reclame a xusticia a adopción de medidas cautelares para que, mentres tanto, os Franco non podan sacar bens deste palacete, e é imprescindible exixir á Xunta de Galiza que proceda xa a declaración da Casa Cornide como ben de interese cultural e que esta declaración abranga tamén non só o edificio, senón tamén o contido, os bens existentes dentro da Casa Cornide. Pensemos que até aí ben pouco estaban depositadas na Casa Cornide as estatuas de Isaac e de Abraham. É imprescindible, polo tanto, a adopción de medidas urxentes para parar xa o continuo espolio practicado pola familia do ditador.